Casa do Concello. Na entrada da vila de Caldas, no número 1 da Rúa Ferreiría, encontramos a Casa do Concello, o principal edificio administrativo da localidade. É unha edificación feita en perpiaño granítico, cuxo estilo e cronoloxía son descoñecidos. Presenta unha planta rectangular con 2 andares e cuberta a 2 augas, con patio interior tamén rectangular. Na fachada principal destacan as 5 rúas verticais, separadas por pilastras. Na rúa central podemos ver a porta principal de acceso, un balcón boado, unha espadana dun só oco e remates en pináculos no cume. Hoxe, neste edificio, tómanse as decisións máis relevantes da vida pública, pois nel encóntranse o salón de plenos e o despacho do alcalde. Tamén acoden a el as persoas que precisan aclarar ou realizar cuestións administrativas, xa que é sede do Rexistro Municipal e da Policía Local. Mais non sempre foi así, pois no pasado a actual Casa do Concello serviu de cárcere.